E en concreto este ano decidimos facer un esforzo especial precisamente pola importancia que ten e pola mobilización tamén que tivo na ciudadanía proxectos de incineración, co cal a nosa aposta, como xa sabedes, é sempre buscar unha alternativa ao que actualmente é Sogama e en función deso tamén van a estar os ponentes hoxe aquí. Acompáñannos en representación da Diputación Ana Isabel Vázquez Reboredo, que é diputada provincial delegada de Cultura, e aproveito para darlle as gracias á Diputación por ter colaborado con nós e, entre outras cousas, cedernos este local. Tamén están comigo Carme da Silva, que é concelleira de Servizos e algo máis, pero de Servizos para non estendernos, porque esta é a jefa da Policía Local. Ben, entonces, insisto, vamos dar comezo a estas xornadas e van a ter a palabra en primeiro lugar a Ana Isabel da Diputación. Bo día a todos e a todas e benvidos a este sexto edificio do Museo de Pontevedra, que unha vez máis abre as súas portas para tratar un tema non só da máxima actualidade, senón tamén e sobre todo do máximo interese social. Estamos nunha sociedade industrializada e de consumo e, polo tanto, nunha sociedade produtora de residuos, de cantidades inxentes de residuos. Cada pontevedrés produce máis de 350 kilos de residuos ao ano, é dicir, casi 1 kilo de lixo ao día. Non fai moitos anos, ese lixo ia a parar a calquera recuncho dos nosos montes, en vertedeiros incontrolados á beira das estradas e camiños, ou ben en vertedeiros municipais ao aire libre con perniciosas consecuencias ambientais. Hoxe a situación é diferente e tense avanzado moito na xestión dos residuos sólidos urbanos. Poucos son, aínda que queda algún, os que tiran desperdicios e restos varios en calquera esquina. Existe unha conciencia xeneralizada de necesidade de depositalos en contedores para a súa posterior xestión e tratamento. Certo é que aínda queda un longo camiño por andar e acadar unha situación óptima na xestión dos residuos sólidos urbanos. É imprescindible avanzar cara a unha maior concienciación social sobre a necesidade non só de non tirar o lixo nos montes e cunetas, senón tamén de facer unha maior e mellor separación dos residuos para aumentar as porcentaxes de reciclase e a reutilización deses residuos. De aí a relevancia destas xornadas que, sin dúbida, van poñer sobre a mesa experiencias interesantes nunha xestión máis sustentable dos residuos, dando a coñecer os beneficios económicos, ambientais e sociais que pode ter o incremento da porcentaxe da reciclase ou da reutilización. Porque hai que ser plenamente conscientes de que non pode haber un sistema eficaz e eficiente de xestión de residuos sen a implicación de todos. Se non hai separación en orixe, se non hai compromiso social, o procesado e tratamento do lixo encarécese enormemente e calquera sistema que se active fracasará. Resulta difícil entender que na nosa provincia, por exemplo, non se separe nin sequera o 10% dos residuos para a súa reciclase ou reutilización. É imprescindible, pois, analizar que é o que está fallando agora e por onde temos que camiñar cara ao futuro. Na Deputación de Pontevedra creemos que o futuro da xestión dos residuos pasa precisamente por avanzar en 3 liñas fundamentais. Unha planificación do servicio a nivel supramunicipal que permita optimizar recursos e impulsar unha xestión máis eficaz, racional e económica que garanta a sustentabilidade do servicio. A reducción de residuos por medio da concienciación e a sensibilización social. A promoción da reciclase, a reutilización e a compostaxe, integrándoos como elementos centrais do novo servicio de recollida e tratamento de lixo. E, de feito, xa temos en marcha un concurso para o suministro de 1.300 composteiros en distintos concellos da nosa provincia e tamén nese concurso hai en marcha cursos de formación. Creo que é o camiño correcto. Estou segura de que estas xornadas achegarán interesantes puntos de vista para que, dunha vez por todas, o desenvolvemento e a industrialización deixen ser sinónimo de contaminación e degradación ambiental. Así que moitas grazas por acudir a estas xornadas, espero que sexan de proveito para todos. Moitas grazas.